Queres conectarte a túa rede Wi-Fi DR? Por suposto. É moi sinxelo. Preme no icono da túa barra de tarefas. Xa está. Moi ben. Agora só tens que elexir a túa rede Wi-Fi. Só tens que poñer o contrasinal e xa está. Xa estás navegando na mellor rede do mundo. Boa sorte, capitán. Como? Que non encontraste o icono? Vale. Non te preocupes. Sempre hai unha segunda forma de facer as cousas. Vete ao menú de inicio, panel de control, redes e internet e conectarse a unha rede. Así de sinxelo. O demais é como antes. Moi boa sorte. Navega, capitán.